No, bien. Aquí os nenos ou os chavales empezan a estudiar música e noto moita movida, de novo como aquela movida que hubiera nos 80, da movida viguesa, da movida madrileña, noto que se está ahora creando de novo unha nova movida a nivel de grupos xóvenes e de toda a xuventude pois facendo os seus grupiños, non? Expresanse así, pásano ben, é educativo e aparte pois algún pois sempre a nivel profesional pois ao final pode chegar a algo, non? Pode chegar a vivir deso. I don't like this music. The apes are coming to the new age movement. How can I feel about that's cool? My feet don't blue, I'm just scared now. Like the Jungle Book, slowly falling down. How can you feel my skin behind your chest? Now que están facendo unha campaña para apoiar a xuventude e a música, apoiar a todos os xóvenes que están estudiando música e apoialos pois na formación de grupos, tanto de música un poquinho máis profesional como de hobby, para toda a xente, porque non sabedes, pero hai máis de 1000 grupos de xóvenes en todo Galicia que sigan a xuntarse para tocar os seus temas xuntos. E por eso están repartindo pois CDs como este que teño aquí e andan por aí repartindo. Por favor, ese aplauso para toda a xuventude e a música. Arriba ese aplauso. Pois todo isto graciñas ao Departamento de Xuventude da Xunta de Galicia. Esta é unha campaña que estamos facendo nós conxuntamente co Departamento de Xuventude da Xunta de Galicia. Condutor libre, de que se trata? Que lle cantamos alcohol, que bebades o que queirades, que non hai problema, pero eso sí, o que conduzca baixo a baixo, o que conduzca, por favor, que non beba. Conductor alternativo, irse turnando, vale? Importante, bebemos, pasámoslo de puta madre, pero que conduzca, que non beba. It blooms.